Mar destinará 23 millóns de euros á recuperación dos bancos marisqueiros. A maior parte das axudas destinaránse a compensar os mariscadores que colaboren nas tarefas de rexeneración. Que tal, saúdos? Pontevedra estará sen teatro principal ata como pronto despois do verán. Tras o susto desta fin de semana provocado polo desprendemento do falso teito que o goberno local atribúe a un defecto constructivo, o Concello ten previsto retirar toda a escaiola para comprobar o seu estado e garantir a seguridade dos usuarios. Polo momento, gran parte da actividade cultural que estaba programada trasladarase ao Pazo da Cultura. Noia destinará 100.000 euros a diversas melloras na Praza de Abastos. O executivo da localidade financiará estas actuacións que buscan dinamizar e poñer en valor este espazo a través dunha axuda da Dirección Xeral de Comercio. Caldas apúntase á moda do tapeo. O Concello de Caldas e a Asociación de Hostalería da Vila organizan para esta fin de semana esta iniciativa na que participan 10 locais. Un xurado profesional e os clientes poderán escoller as creacións gañadoras. A cambio, entrarán no sorteo de vales de compra e 2 abonos pro Porta América. Ribeira conmemorou o 120 aniversario do título de cidade cun solemne acto no que se rende homenaxe ao seu cronista oficial, Xosé María Fernández Pazos. Procedeuse tamén á recuperación do monolito da Praza do Centenario, que fora retirado temporalmente por mor das obras acometidas neste espazo. E Sanxenxo acollerá este venres a 8ª Gala de Vela Galega. A cita recoñecerá a algúns dos nomes propios máis destacados do panorama galego e internacional, con especial protagonismo para figuras olímpicas como Patricia Suárez ou os irmáns Martín e Jaime Wisner. Na presentación, o alcalde de Sanxenxo destacou que actos como este permiten seguir potenciando os deportes náuticos no municipio. Pois con todo isto e moito máis, comezamos esta vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Viámolo en portada. A Consellería do Mar mantivo este martes unha xuntanza con representantes das confrarías para explicar as medidas de rexeneración dos bancos marisqueiros. O Consello da Xunta aprobou un paquete de axudas por valor de preto de 23 millóns que permitirán compensar os mariscadores que traballen na recuperación das zonas improductivas. O obxectivo principal do paquete de medidas que vende aprobar o Consello da Xunta por valor de 23 millóns de euros é a recuperación dos bancos marisqueiros. As axudas articularánse mediante os convenios coas confrarías, que poderán compensar os mariscadores que realicen labores de rexeneración, vigilancia ou outro tipo de tarefas encamiñadas a recuperar a produtividade. Compensar económicamente as persoas traballadoras, as persoas mariscadoras que deben traballar nesa recuperación deses bancos marisqueiros, realizar labores tales como retirada de depredadores, acondicionamento do sustrato, vigilancia. Son múltiples as labores que realizan as persoas mariscadoras para poder recuperar eses bancos. A Xunta comprométese a, en base a eses convenios, poder compensalas económicamente a través deses convenios coas cofradías. A maiores da compensación ás persoas mariscadoras, neses convenios tamén se contempla a posibilidade de que as cofradías que, debido á falta de venda nas súas lonxas tamén non van a ter ingresos ou non van a ter unha merma importante dos seus ingresos, tamén podan repercutir contra o convenio os gastos derivados da coordinación e cos gastos derivados de esa control, de que se teñen que realizar, dos traballos que se teñen que realizar nos bancos. Estas axudas terán tamén carácter retroactivo para as confrarías que xa iniciaron as tarefas de rexeneración con anterioridade á súa aprobación e poderán ascender ata unha retribución máxima de 700 euros ao mes. Normalmente unha persona mariscadora traballa sobre 4 horas ao día e traballa unha media de 10-12 días ao mes aproximadamente. Considerando que ese o tempo que se necesita baixar a traballar, nos dá un montante de 48 horas ao mes para poder realizar estes traballos. Se unha persona participa ese máximo, 48 horas ao mes, a retribución, a compensación que se lle podía dar desde a cofradía en base ao convenio sería de sobre 700 euros.
O paquete de axudas contempla tamén outras partidas como 1,5 millón de euros reservado para a compra de semente ou os 2 millóns para proxectos de conservación da biodiversidade que se investirán principalmente nas zonas de libre marisqueo. Pontevedra estará sen teatro principal ata como pronto despois do verán, tralo susto desta fin de semana provocado polo desprendemento do falso teito que o goberno local atribúe a un defecto constructivo. O Concello ten previsto retirar toda a escaiola para comprobar o seu estado e garantir a seguridade dos usuarios. Polo momento, gran parte da actividade cultural que estaba programada trasladarase ao Pazo da Cultura. Un defecto construtivo está detrás da caída do falso teito do Teatro Principal de Pontevedra e a conclusión á que chegou o Concello despois de realizar diferentes inspeccións técnicas. O que aconteceu é, e isto podemos afirmalo ao 95% con práctica seguridade, o que podemos afirmar é que había un vicio oculto na construción do teatro que era imposible de descubrir nunha inspección ocular e en ningún tipo de inspección que se fixese, só desmontando o falso teito, só desmontando estas pezas de escaiola, podía descubrirse o vicio oculto. Segundo explicou Gómez, as pezas de escaiola deberían contar con reforzos de esparto e puntas atravesadas para asegurar a suxeición entre a propia peza e o tirante de madeira, pero ao desprenderse descubriuse que algunhas carecían destes elementos. A partir de agora temos que desmontar todas esta escaiola porque non sabemos se este vicio oculto constructivo refírese nada máis que a unha pequena parte ou a todo o teatro, pero por seguridade o que temos que facer agora é desmontar absolutamente todo. Esta situación obrigará a pechar o teatro ata ao menos despois do verán. A intención do Concello é contratar os traballos pola vía de urxencia. Non hai moitas empresas que fagan este tipo de traballo. Estamos estudando o mercado a ver se aparece algunha empresa que poida facer isto. E ao mesmo tempo estamos facendo un estudo acústico do teatro e do que aí hai construído antes de desmontalo para saber con que outro material poderíamos reconstruir o teatro. Agora o goberno local traballa para reorganizar a axenda cultural que se desenvolve no teatro. Moitas destas actividades celebraránse finalmente no Pazo da Cultura, como a obra Os dous de sempre, o concerto de Bobby Martínez do Seminario Permanente de Jazz ou o monólogo de Carlos Blanco. As cousas outras propostas xa tiveron que ser canceladas. Hubo que suspender os concertos de Gale e Ovidio do 25 de abril, o de Carmento do 15 de maio, o de Benquerer do 22 de maio e o de Carla Lourdes e Javier Lago, que era o 30 de maio. Vale. Porque, entre outras cousas, no Pazo da Cultura coinciden con outras actividades que non se poden suspender, ni cambiar, ni reorganizar de ninguna outra maneira. De xeito paralelo a esta actuación está previsto que a empresa encargada da impermeabilización da terraza cara á Rúa Charino avance nos traballos, algo que non puido facer ata o momento polas intensas chuvias do inverno. E Noia destinará uns 100.000 euros a diversas melloras na Praza de Abastos. O Executivo noiés financiará estas actuacións que buscan dinamizar e poñer en valor este espazo a través dunha axuda da Dirección Xeral de Comercio. O alcalde de Noia, Francisco Pérez, informou da consecución desta achega por un importe duns 100.000 euros, que permitirá continuar coas actuacións de mellora das instalacións da Praza de Abastos, dando así resposta ás demandas dos propios praceiros, debido á mala execución das obras realizadas polo anterior goberno. Debería ser un referente no que é o ámbito das prazas e mercados tradicionais e ten unha estrutura e unha ubicación que permite que sea potencialmente un mercado de unhas calidades e unhas certificacións extraordinarias. Para iso concedeuse no seu día unha subvención de preto de 1 millón de euros que na súa execución foi un auténtico desastre polo anterior goberno, como todos coñecemos. Todo o mundo sabe o que pasou na Praza de Abastos. Ben, agora hemos acabado unha subvención que vai en dúas anualidades da Dirección Xeral de Comercio para intentar resolver este problema. Unha primeira obra de actuación que pretende retirar os praceiros que ainda están despachando a día de hoxe nos pasillos do mercado para ir reubicando os postos para posteriormente facer unha modificación do proxecto inicial
e rematar a obra o mellor posible. O rexedor informou tamén que unha parte do importe concedido a través desa axuda da Dirección Xeral de Comercio serán investidos precisamente na redacción dun proxecto integral que permitirá solucionar de maneira definitiva as deficiencias existentes na praza e avanzar na obtención do distintivo de mercado de excelencia. Todas as accións que se fanse en concordancia co proxecto inicialmente previsto a nivel de estético e de funcionalidade, aínda que, dada a execución da obra, como dixen anteriormente, hai determinadas cuestións que é necesario modificalas para o remate da mesma. Temos un compromiso tamén para acadar outro tipo de inversións por parte da Dirección Xeral de Comercio que nos permita definitivamente colocar ao mercado de Noia, como dixen anteriormente, no lugar que se merece e adquirir a cualificación de excelencia que otorga a Dirección Xeral de Comercio. Dende o Concello destacaron que con este novo impulso continuarase avanzando na recuperación dun espazo para eles clave na economía local. Seguimos agora na Pobra. Dende o Concello informan de que as obras de reparación do Paseo dos Areos que se están a executar actualmente avanzan a bo ritmo. Así o confirmou o alcalde José Carlos Vidal tras visitar a zona xunto á concelleira de Obras Patricia Lojo para comprobar de primeira man a evolución do proxecto. Segundo o rexedor, a intervención estará rematada nos vindeiros días, polo que poderá abrirse durante esta Semana Santa. O Concello impulsou esta actuación con carácter urxente debido ao deterioro existente nun treito do paseo de aproximadamente 90 metros lineais e que podía mesmo comprometer a estrada DP 6703, unha das arterias fundamentais do termo municipal. Para solucionar esta situación e recuperar o espazo para o uso da veciñanza, iniciouse un expediente destinado á consolidación da cimentación da propia infraestructura mediante o reforzo do muro. Unha actuación que foi axudicada de urxencia por un importe duns 90.000 euros sufragados con cargo ás propias arcas municipais. Ribeira conmemorou o 120 aniversario do título de cidade cun solemne acto no que se rendeu homenaxe ao seu cronista oficial, Xosé María Fernández Pazos. Procedeuse tamén á recuperación do monolito da Praza do Centenario que fora retirado temporalmente por mor das obras acometidas neste espazo. Xosé María Fernández Pazos recibía a pasada tarde o diploma que acredita a súa condición de cronista oficial de Ribeira en virtude do acordo plenario de marzo de 2023 que fixo oficial o seu nomeamento. 3 son as maiores honras que pode ter un veciño na súa vida en relación coa súa terra natal. Alcalde do Concello, fillo predilecto e cronista oficial. A min tócame hoxe recibir este nomeamento da man da primeira rexedora da cidade. Asumo pois o cargo de cronista oficial de Ribeira con humildade e con firme compromiso de poñer o meu oficio ao servicio da memoria desta cidade e da súa xente. Aínda que a vida levoume á capital galega onde desenvolvín a actividade profesional na Radio Galega, da que me honra en ser un dos seus pioneiros, a miña vocación de contador de historias remontase a xa máis de medio século, cando con apenas 16 anos empecé a escribir en El Correo Gallego da man do seu correspondente, que moitos vostedes recordarán, Antonio Benrey Regueira, máis conhecido polo pseudónimo de Fere. Ribeira estivo presente sempre durante os 40 anos da miña actividade profesional na radio e na televisión pública, e non esqueci nunca as miñas orixes. Fernández Pazos recibía esta distinción nun solemne acto celebrado a pasada tarde no Auditorio Municipal para conmemorar o 120 aniversario do título de cidade de Ribeira, outorgado en 1906 por Alfonso XIII. Se Ribeira é o corazón, nós somos a sangue que bombea con cada lacexo. Lacexos vencellados ao mar, ao espírito emprendedor, para converternos en cabeza de comarca e un dos principais portos de baixura de toda Europa. Porque recordemos que este título foi concedido gracias ao desenrolo industrial e comercial, algo que hoxe en Ribeira seguimos pregoando con gran excelencia. Ainda que algúns, a xeito de anécdota, quixeiran darnos só o título de vila, en Ribeira, querido Xosé María, creo que sempre foi un sitio no que pensamos en grande.
Tras os discursos, os numerosos asistentes ao acto desprazáronse ata o exterior do auditorio, onde se descubriu unha placa conmemorativa no monolito inaugurado en xullo de 2006, que se volveu a instalar na Praza do Centenario tras a súa retirada temporal por mor das obras. Os actos conmemorativos desta efeméride terán continuidade ao longo desta semana, coa primeira edición das Xornadas da Historia de Ribeira, que se desenvolverán ata o 27 de marzo no auditorio, en as que se poderá tamén visitar unha maqueta do Santa Isabel. O colectivo de comerciantes e hostaleiros Zona Aberta de Vilagarcía celebrou nas últimas horas o sorteo da súa campaña do Día do Pai. O gañador foi Alberto Nogueira, un papá que participou neste sorteo grazas a unha compra feita na zapatería Iñaki por un valor de 40 euros. Este ano a campaña de Zona Aberta era para papá por 10, é dicir, o valor do ticket gañador tiña que multiplicarse por 10. Deste xeito, o afortunado vai recibir un premio de 400 euros. Dende Zona Aberta explican que este ano querían organizar unha iniciativa diferente, aproveitando que este era un Día do Pai especial ao ser xornada festiva en Galicia. O colectivo poñía en xogo para esta iniciativa ata 500 euros en premio, co obxectivo de animar as vendas dos establecementos adheridos. Caldas apúntase á moda do tapeo. O Concello e a Asociación de Hostalería da Vila impulsan a primeira ruta de tapas na que participan 10 locais. Poderánse degustar por tan só 3 euros entre este venres e o domingo. Este martes desvelaron as propostas coas que participan, poñendo en valor que están elaboradas con produtos de calidade e de quilómetro cero. Un xurado profesional e os propios clientes poderán escoller as creacións gañadoras. A cambio, entrarán no sorteo de vales de compra e 2 abonos pro Porta América. Teñen boa pinta e saben aínda mellor. Son as propostas que compoñen a oferta da primeira ruta de tapas de Caldas, unha iniciativa que impulsan conxuntamente o Concello e a Asociación de Hostalería da Vila para este venres, sábado e domingo. Son 10 tapas as que estamos presentando aquí, que van dar moito que falar durante todo o fin de semana e seguramente que durante moitísimo máis tempo. Con esta ruta pretenden dinamizar o municipio na conta atrás para a Semana Santa, apostando por produtos de calidade e proximidade. Son produtos de quilómetro cero, son produtos daqui da zona, son produtos mercados en establecementos locais e iso ao final cerra un círculo que é fundamental para a economía de calquer vila, non? Na oferta da ruta podemos atopar de todo un pouco, salgado e doce, pero todo moi abundante. Pedímoslle a algúns dos locais que nos falen da súa creación. Una mini tostada con una base de cebolla caramelizada, lleva una albóndiga de pollo de corral y de topping pues una mayonesa de albahaca. Y levamos una tapa de hojaldre con crema de pimento piquillo, con gambas y bacalao. Y fresa, un toque de salsa agridulce. De base tenemos romesco, tortilla, queso San Simón, pulpo, un toque de sal con un poquito de aceite y por último un pouco de romesco. As mellores tapas serán elixidas a través dun xurado experto e co voto popular da clientela. Da igual un xurado que a xente normal, todos temos o mesmo padar e o mesmo criterio, non hai ningunha diferencia, o que está bo, e punto. Si que é certo que miramos un pouquiño máis a técnica, miramos un pouquiño máis que este moi máis acorde ca tempada, ese tipo de valoracións. E o público, por participar, poderá facerse con algún dos premios. Despois habrá uns premios, son 10 locais, os 5 que vayan a 5 locais entrarán no sorteo de un vale para consumir nos establecementos participantes e despois todos os que vayan aos 10 locais en todo o fin de semana pues entran no sorteo de 2 abonos para o Festival Porta América. Queremos facer tamén aí un guiño aí ao Porta América tamén. Ademais, durante a fin de semana a ruta de tapas será amenizada nas 3 xornadas por 2 grupos locais. A iniciativa, xa adiantan, nace con vocación de continuidade o ano que ven. O Ladrón de Receitas é a innovadora experiencia gastronómica que acollerá o Gastroespazo de Pontevedra o vindeiro 11 de abril. O restaurante Ice Wolf da cidade trasladará a súa cociña ao mercado para dar forma a unha proposta completa que combina gastronomía, narración e xogo. As inscripcións abriránse este mércores dende a web do Concello. Moi ben, axentes. Como sabedes, hai un ladrón de receitas solto, pero non é un ladrón calquera. Ao seu paso deixa vítimas, persoas condenadas a comer únicamente pasta e atún. Non podemos permitilo.
Así comeza o ladrón de receitas, a innovadora experiencia gastronómica que o mercado de Pontevedra acollera o vindeiro 11 de abril. É a primeira misión do Icewell Experiencias, pois é unha experiencia inmersiva, é un evento que podes encontrar algo semellante, non igual, porque aquí o menú é o, digamos, o fío conductor da experiencia, por eso tampouco nos gusta revelar moitos dos pratos, porque son a chave para poder atlapar os destinos do ladrón de receitas. Detrás desta proposta está o restaurante pontevedrés Icewolf. No ladrón de receitas mesturan gastronomía, narración e xogo. É un reto gastronómico que se clasifica en mesas de 4 persoas, hai unha parte inicial de aperitivos, depois se pasa ao salón de investigación, no salón de investigación ao mestre de ceremonias, vai guiando os participantes por as diferentes investigacións, vai intervindo e interrompendo o ladrón de receitas nas diferentes escenas que ocorren durante a narrativa da historia, e mentras vais servindo pratos que son precisamente as probas e os recursos que teñen os investigadores para ir sabendo onde se esconde este ladrón misterioso. En toda a sesión o menú será o fío condutor que axudará a avanzar a historia. O obxectivo seguir a pista dun misterioso ladrón e evitar que desapareza coas receitas roubadas. É un menú para xente que lle gusta a gastronomía internacional. Nos sempre levamos como no noso restaurante, o menú ten sello totalmente Icewell, son pratos que non están no noso restaurante, que propoñemos novos para a experiencia gracias ao noso equipo de cociña, e un pouco van na dinámica e na idea de Icewell, gastronomía internacional con produto galego gracias a neste espazo idóneo que é o mercado, pois con produto galego que utilizamos e que sacamos de aquí. Neste caso, o Icewolf conta coa colaboración do Concello de Pontevedra, convertendo o gastroespazo no escenario desta aventura gastronómica. Este equipamento público estaba a disposición da hostalaría local para poder xogar con el, no mellor dos sentidos, para poder programar aquí e para poñer en valor non só a hostelería local, sino un equipamento que, como sempre digo, ten que ser a punta de lanza da estrategia de valorización da gastronomía pontevedresa. Sempre quixemos que o mercado fose o epicentro da actividade. O ladrón de receitas celebrarase o vindeiro 11 de abril. Haberá 24 prazas dispoñibles e os interesados poden inscribirse de xeito gratuito na web do Concello de Pontevedra. Ademais, a intención do Icewolf é realizar novas sesións desta volta xa no seu restaurante da Rúa de Dona Tareixa. E a volta da publicidade, marchamos de novo ata a Pobra, neste caso para falar dunha cita solidaria que impulsa a Asociación das Amas de Casa en beneficio da Fundación Aladina. Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Chega a Ribeira a terceira edición do Bruón Folk Fest, que se vai celebrar entre o 8 e o 9 de maio na Parroquia de Artes. Pero os que queiran ir abrindo boca, esta mesma fin de semana haberá unha foliada popular como antesala ao festival. A Asociación Cultural Los Liantes, en colaboración co Concello de Ribeira, volverá a converter a Parroquia de Artes na capital do folk galego. O Bruón Fest reunirá entre o 8 e o 9 de maio a numerosos artistas da comarca nun gran concerto colaborativo, así como grupos de outras comunidades como os Ourensans Five Pipers. Haberá tamén mesas redondas, obradoiros para os máis cativos e actividades complementarias durante toda a fin de semana. O ano que queremos facer é tamén realizar unha especie de hermanamento con outros agrupacións musicais, conxuntos e asociacións de Ribeira e tamén de fora da zona de Barbanza, e facer un concerto como de hermanamento para dar a ver tamén o potencial músico-cultural que hai hoxe en día en Ribeira e na comarca do Barbanza. Vamos a recuperar algún grupiño, aquí temos unha pista por onde poden ir os tiros. Bueno, esperamos que sea algo bonito. Ese día, o broche, como comentaba antes a concelleira, vai ser o grupo Ourensan Five Pipers, que é un grupo tradicional, pero que ten un toque punk un pouco máis moderno. Como anticipo do festival, este mesmo sábado terá lugar unha foliada na carpa de usos múltiples de Ribeira a partir das 7:30 da tarde. Baixo o lema O Bruído que nos xunta, congregará 16 grupos tradicionais de música e baile. Esta colaboración especial vai a reunir tamén un elenco de artistas locales, todos vinculados ao folclore galego, como pode ser Andavía acordeonistas, as silbabeiras, as ferreñas, as garridiñas, Espiñeira de Taume, o Facho de Taume,
Nunca é tarde, Aroña, Umbla, De Palique, os da Boina, Arrancadeira, a Folidada do Montiño, Mar de Cabo Cantareiras, os pequenos do Barbanza e tamén, como non, Bailadela e as 7 linguas da Asociación Francisco Lorenzo Mariño. Será na Carpa de Usos Múltiples ás 7:30. Durante o evento realizaránse sorteos e outras actividades destinadas a recadar fondos para o festival, que tamén se financia coa venda de camisetas que este ano recuperan o concepto do boi bruón poligonal. Con ela queremos recuperar o símbolo original do boi do bruón poligonal, gracias a Andrés Paz, que é o artista que nos la fai dende sempre, desde o primeiro ano. A Pobra volverá a facer gala da súa solidaridade nun concerto organizado pola Asociación das Amas de Casa a beneficio da Fundación Aladina. Vai ser este sábado, día 28, no Teatro Elma, a cargo do dúo En Voz Baixa. Contribuir a unha boa causa ao tempo que se disfruta do amplo e variado repertorio deseñado polo dúo En Voz Baixa para a ocasión. Isto é o que propón a Asociación Damas de Casa, Consumidores e Usuarios Caramiñas da Pobra, no concerto solidario que se desenvolverá este sábado ás 8:30 da tarde no Teatro Elma. Este concerto pareceunos así moi ben, creo que ademais vai a gustar moito e vai a ser como todos os que estamos facendo nesta época, vai a ser no Elma, e ás 8:30 da tarde. Quen queira aportar, quen queira, deberían de aportar todos, porque a verdad ten unha causa moi bonita. Vamos a axudar co que se recaude a Asociación Aladina. Nosotros hemos preparado un concierto de aproximadamente entre 18 y 20 canciones, de las cuales entre 14 o 15 son composiciones nuestras, en las que hemos trabajado los últimos 2 años, último año y medio, composiciones propias, ¿no?, que abordan desde las influencias de la música folky, de la música pop rock en castellano, el género de la canción de autor, el blues, que es un género musical que me gusta especialmente, pero que para poder expresarlo tiene que ir madurando poco a poco, ¿no? Y entonces, va a haber un colorido, un abanico de timbres o de sonidos que puede resultar, creo que mínimamente interesante, considerando que solo somos 2 intérpretes. Os asistentes poderán realizar os seus donativos a través das huchas que se instalarán na entrada. Todos os fondos recadados irán destinados á Fundación Aladina, que apoia a nenos enfermos de cancro e as súas familias. Aparte de disfrutar del concierto, tendremos las huchas habilitadas para que la gente que quiera contribuir con su donativo, toda la recaudación que se obtenga de este concierto, va a ser íntegra para la Fundación Aladina. La Fundación Aladina, es una fundación que lleva ya 20 años trabajando en el cuidado de niños enfermos de cáncer y de sus familias. Máis de 22.000 persoas pasaron polo Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra neste 2026. Despois de rematar a súa 26ª edición, esta fin de semana, o balance do Concello é máis que positivo. Este ano a temática estivo centrada en Palestina, con diferentes actividades que permitiron achegar a realidade deste territorio e da súa cultura cativada. Tamén se recadaron 4.500 euros en axuda humanitaria para esta zona. Ademais, o goberno local destacou o éxito da ambientación, que por primeira vez correu a cargo de Vacío Cero e das novas propostas da programación deste ano, tanto o Orville Fest como a Foliada Infantil, que chegaron para quedar dada a gran acollida de público. Aínda que o salón se despediu o domingo, os seus organizadores non paran e xa pensan en que ofrecer neste espazo de mediación lectora a cativada no 2027. Por segundo ano consecutivo, a asociación que entrega os premios de Lazarillo de Literatura Infantil e Xuvenil, nas 4 linguas do Estado, decideu entregar eses premios no marco do Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra. Dixeron porque é o mellor marco posible para facelo. E iso é porque o Salón do Libro Infantil e Xuvenil levamos 26 anos de traxectoria, sempre millorando dun ano para outro, e desde logo é un orgullo para o Concello de Pontevedra que durante 17 días os nenos e nenas, os profes e moitas empresas de Pontevedra traballen neste evento que é unha gran referencia.
Deixamos a cultura, pero seguimos con eventos. Sanxenxo acollerá este venres a 8ª Gala de Vela Galega, unha cita que precisamente nacía nesta vila no 2018. O evento recoñecerá a algúns dos nomes propios máis destacados do panorama galego internacional, con especial protagonismo para figuras olímpicas como Patricia Suárez ou os irmáns Martín e Jaime Wisner. A gala terá lugar no Auditorio Emilia Pardo Bazán. Na presentación este martes, o alcalde de Sanxenxo destacou que actos como este permiten seguir potenciando os deportes náuticos no municipio. A Gala de Vela Galega volve ás súas orixes. Sanxenxo acollerá este venres a 8ª edición deste evento organizado na vila por primeira vez no 2018. La Gala de la Vela Gallega, en sus orígenes, empezó en el 2018 en este hermoso municipio Sanxenxo y en su emblemático club, en el que tuvimos el honor de acompañarlos, de estar acompañados por Su Majestad el Rey, don Juan Carlos I, a quien le debemos tanto por la promoción de nuestro deporte. O acto está organizado conxuntamente pola Real Federación Galega de Vela e o Concello de Sanxenxo, conta tamén coa colaboración do Real Club Náutico de Sanxenxo. Tenemos dos metas fundamentales, que son, primero, el fomento de la vela y segundo, intentar que Sanxenxo como pueblo y como ayuntamiento cada día esté un poco más en los medios de comunicación y en todas las actividades deportivas de la vela a nivel mundial. E con ese obxectivo, a Gala de Vela Galega volverá a recoñecer a algúns dos nomes propios máis destacados do panorama galego internacional, con especial protagonismo para figuras da vela olímpica como Patricia Suárez, así como os irmáns Martín e Jaime Wisner. Ademais, como cada ano, distinguirase tamén os gañadores da clasificación autonómica nas distintas categorías de vela lixeira. No ámbito colectivo, o evento poñerá en valor tanto a tripulacións e equipos consolidados como a proxectos de promoción e eventos de referencia. Na presentación da gala, o alcalde de Sanxenxo destacou que actos como este permiten seguir potenciando os deportes náuticos no municipio. Estamos preparados para potenciar e seguir potenciando que son os deportes náuticos, que tamén se está levando a través tanto de Nauta, da empresa municipal que temos aquí, a gestión do Porto Deportivo, como o Real Club Náutico de Sanxenxo. Eu creo que, presidente da Galega, creo que Sanxenxo merece que se faga de vez en cando un evento tan importante como vai a ser esta gala o próximo venres. A gala vai se celebrar no Auditorio Emilia Pardo Bazán a partir das 7:30 da tarde. A continuación ofrecerase un cóctel no Real Club Náutico de Sanxenxo. E seguimos falando de vela. Ribeira acollerá esta vindeira fin de semana, do 28 ao día 30, o Campeonato Galego da clase ILCA. A proba organizada polo Club Náutico e a Federación Galega de Vela contará coa participación dun cento de regatistas chegados dende diferentes clubes de toda Galicia. Ribeira será esta fin de semana o epicentro da vela galega, coa disputa do Campeonato Galego da clase ILCA, organizado polo Club Náutico e Deportivo de Ribeira e a Federación Galega de Vela. A cita desenvolverase do 28 ao 30 de marzo, coa participación dun cento de regatistas chegados dende diferentes clubs de toda Galicia, que competirán en 3 categorías: ILCA 4, ILCA 6 e ILCA 7. Son 13 clubs, yo creo que es un número bonito, por lo menos para mí, 13 clubs con una gran participación. Hasta interviene también el de Aspontes de García Rodríguez, que allí hay un lago que se formó cuando se extrajo el material para la central térmica y es importante. Tenemos 3 zonas para realizar las pruebas, una aquí en las cercanías de Coroso, un primer campo de regatas, un segundo campo sería cerca de la ría de Rúa y un tercer campo de regatas cerca del faro de Lajareu y Airoas. Eso va a depender de las condiciones meteorológicas, del viento y así como de la marea. Dende o Concello, que colabora tamén coa organización desta regata, destacaron a importancia de poder acoller este tipo de probas deportivas. Un exemplo máis da vinculación do municipio co mar. Con esta importante cita coa vela que vai ter lugar pois en este tramo de costa entre o Náutico, entre Coroso, está claro que Ribeira di unha vez máis que somos un municipio que mira ao mar e non só pois no eido turístico, sino tamén no ámbito deportivo. Polo tanto, eu quero agradecer o inmenso labor que se fai desde o Club Náutico Deportivo de Ribeira, que está crecendo pois en fichas federativas, en canteira, en rapaces que están pois formándose, non, nun deporte que debería ter todavía máis implicación no noso concello, porque ao fin e ao cabo un concello, como digo, que mira ao mar como o noso,
pois ten a obriga de poñer en valor os deportes náuticos como algo punteiro. A proba conta co patrocinio de numerosas empresas da zona, como é o caso de Frinsa, Congalsa ou Gadis, entre outras. E así rematamos, pero continuamos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa de entrevistas Falemos. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.